Ola, bo día. hoxe imos a modelar unha folerpiña en bloques caz. Comezaremos dunha forma moi sinxela e despois iremos complicando o asunto moito, moito. O primeiro, por se queremos gardala, poñerlle un nombre. Imos a evitar poñer eh, eñes ou acentos, vale? Porque aínda que teño o bloques caz, que o servicio que íbamos a empregar posto en español, pois cando quera gardalo non me deixa. Ben, o que imos facer é, vamos a empezar de momento con opcións de colección simple de bloques e vamos a ir vendo como podemos ir complicando o asunto. Comezamos sacando escea un cubo de tamaño X, 50 e 4 e Z, vamos a poñer 4. Este cubo non vai estar centrado, Moi ben. Temos xa o noso cubo e agora vou no desprazar un chisquiño para que se me centre aquí no eixo X. Para desprazalo temos que coller o bloque de trasladar e dicirle que se vai a trasladar no eixo Y unha cantidade de semi de 4, pois será 4 entre 2, o sea, 4 entre 2, 2, pero en negativo porque o que queremos é eh, movelo para aquí. O eixo que temos en verde con forma punteada. Sería o eixo I negativo. Moi ben, unha vez que xa o temos, esta vai a ser unha das ramas da nosa folerpiña. Pero é que lle, eh, está moi sosa, entón temos que meterlle algunha cousinha máis por aquí. Que vos parece se volvo a facer outro cubo, só so que en vez de medir 40, pois vai ser máis pequeno. Vai medir, por exemplo, 20. E ese cubo, ademais, vou non rotar un pouquiño. Vou non rotar, pois con respecto ao eixo e Z, un ángulo que poderíamos dicir, por exemplo, 30 grados. Vale? Moi ben. Vou a facer De novo o mesmo e duplicalo para que sexa en vez de 30 grados, menos 30 grados. Moite ben, teño agora mesmo unha frecha. Esta frecha vou facer que estas dúas partes da frecha se convirtan só en unha. Para elo teño que elaborar unha operación de conxunto e vai a ser a unha unión. Vamos unir estes dous bloques e unha vez que os teña unidos, vou nos desprazar. Onde os vou desprazar? Pois ao longo da flecha. Que vos parece? Se os poño, por exemplo, se mide 50, pois mm, a metade non, pero si sí a 40. Parece vos. Entón vou trasladar. Non, a 40 non, a 20. A ver que pasa. Vamos a ir probando, que penso que será o millor, incluso un pouquinho menos. Vamos a poñerle a 10. Moi ben. Agora xa teño parte da miña foler piña. E quere, vamos a ir probando, vale? Vamos a ir complicando pouco a pouco. Estou pensando que o mesmo estou facendo un deseño moi complicado para o principio. Moi ben, como quero facer un chaveiro coa miña foler piña, vou poñerlle aquí, nesta rama da folerpa, vou poñerlle pois, algo para mm, que podamos enganchar un garo, un chaveiro ou algo. Vamos a poñerlle un toro. O problema dos toros e que é unha forma que non me aparece nas formas básicas. Entón, sen que nadie nos vexa, vamos a ir á parte avanzada, en forma 3D vamos a coller un toro, vale? Que é un toro? Un toro, non sei se o coñecedes, vou desactivar este bloque para que o vexades, e desactivar ese bloque para que o vexades. Un toro é que vos coñecedes máis como un donus, vale? Que sería como un furado, de acordo. Ese toro o vou facer, por exemplo, co primeiro radio de 4. O radio 2, que o grosor do toro, vouño poñer un gordiño de 2. Voulle poñer que sexa mm, moi cuadrado para simplificar Pero en cambio quero que sexa donus donus, vale? Que teñan máis caras. Entón vamos a ver como cambiei eses parámetros dese donus. dese un donus cuadrado, pero que ten máis cariñas para despois poder imprimir que ter máis, máis soporte. Moi ben. Vou activar de novo estes bloques e vou trasladar o meu toro. Aonde vou a trasladar? Bueno, pois a puntiña. A puntiña que era, pois, a longitude. De acordo? Entón, vamos a transformar e trasladar este toro. Se o cubo me de 50, vamos a trasladalo 50. E a ver que pasa. Moi ben. Bueno, o que pasa é que o toro temos que subilo. No eixo Z, porque se vos fixades, non está como a mí me gustaría. Entón, Teño que subilo unha cantidade que vai a ser ese o toro ten altura 4 o que teño que facer é subilo 2. A ver agora se xa o temos. Perfecto, temos unha rama da nosa piña. Incluso podemos mm, poñerlle un pouquiño máis, vale? Que vaia un pouquiño máis a puntiña. Non moito, porque senón, cando imprimamos, se nos vai caer. Entón, bueno, se deixamos 52, 4, 2, estas cantidades, mm, quedará perfecto. Imos unir todos os obxectos que temos. E vamos a dar de unión. Unión. Quero unir, pero non me deixa unir máis. Entón, se lle dou aquí ao máis, apareceme outro máis xa todos estes obxectos son un, so, un, un só obxecto. Vou volver os bloques simples para ver que todo isto se pode facer con simplicidade. E agora o que queremos facer é eh, realmente coller esta rama e multiplicála rotando para poder obter a nosa folipiña. Para facer iso, o que tenemos que facer tal cual é eh, ir a bloques avanzados. Necesitamos unha secuencia, necesitamos un bucle for. Que é un bucle for? Bueno, un bucle for o que vai facer é un contar, contar, ir contando e ir facendo unha operación. Se queremos facelo nos facilmente con esta rama e vamos a virala, ¿Cantos graos ten unha circunferencia? Bueno, pois pues unha circunferencia é 360 graos e canta ramas vai a ter nosa folerpa? Pois a nosa folerpa vai a ter seis ramas. 360 entre seis, 60. Cada 60 vai facer algo coa nosa folerpiña. E que vai facer? Vai na xirar. Canto a vai xirar? Pois bueno, a primeira vai na xirar 60. A segunda vai na xirar 120. A terceira vai na xirar. É dicir, me teño que ir a variables, E se vos fixades, teño a mesma variable que teño no bucle for, no bucle contar. Entón, teria que xirala z igual a i. Moi ben, se lle damos a facer, tachan, tachan, xa temos unha primeira versión da nosa foler piña. Agora, imos a complicala un poquillo máis. É dicir, vou poner unha ramiña máis, unha ramiña destas máis, por exemplo. Se agora duplico esto, xa vou a ter dúas ramiñas. Pero claro, unha vai a estar, por exemplo, en 15 e a outra imos poñer en 35. A ver que tal. Bueno, a miña foler piña ten un pouco de millor pinta. Pouco rexindo esas distancias, as que quero que se fagan as ramas. Vale, e nun principio xa estaría. Agora, ainda vamos a complicar o tema da foler piña un chisco máis. E como imos complicalo? Pois imos a engadir variables. Por certo, se a foler piña xa vos gusta así, daríamos renderizar en alto e xerar o STL para poder obter o código que logo levaríamos a impresora 3D. Pero penso que vou a complicar o da folerpiña nun vídeo aparte, entón. Desta De vez deixámolo e vémonos no seguinte vídeo.